A COVID-19 leva meses dándolle a volta aos nosos costumes e o Nadal non ia ser unha excepción. As imaxes de familias reunidas ao redor dunha mesa ateigada non se deberían dar nos fogares se queremos evitar a proliferación do virus. Vou ser claro, este é o último Nadal sin vacina. Non tiremos pola borda todo o traballo feito, todo o esforzo. Pídolles que neste Nadal se celebren as cousas de outra maneira, como de outra maneira levamos vivindo prácticamente todo o ano 2020. Non nos relaxemos, non vale a pena, poñamos máis que nunca un Nadal con sentidiño. Galicia xa limitou estas xuntanzas. O Comité Clínico recomenda que só se xunten convivintes. De maneira excepcional poderán reunirse 2 núcleos familiares, cun máximo de 6 persoas, sen contar os menores de 10 anos. Tendo especial consideración con aquelas persoas maiores que viven solas e que nestes días pois vai ser difícil pois non incorporalas que non celebren o Nadal como o resto dos anos nese sentido de non permanecer solos. Si este é o caso, repito, o máximo de 2 unidades familiares. O comité establece que o máximo de persoas que se poden reunir é 6. Dende a Consellería insisten tamén en que estas burbullas familiares se manteñan en todas as xuntanzas. Galicia, ademais, queda pechada perimetralmente entre o 23 de decembro e o 6 de xaneiro, e os desplazamentos só poden facerse para reunirse coa familia. O toque de queda mantense ás 11 da noite, alongando ata 1:30 en Noiteboa e fin de ano. Que esas unidades familiares sexan estables durante o período de Nadal. Non nos fagamos trampas ao solitario reuníndonos con unha unidade familiar o 24 pola noite, con outra diferente o 25 o mediodía e outra diferente o 31, outra diferente o día 1, porque ao final estaremos reuníndonos con máis de unha unidade familiar. Reducir as relacións sociais os días previos ás reunións, empregar mesas grandes, evitar os saúdos e non compartir comida son outras das medidas recomendadas polos expertos, mantendo ademais a máscara, a distancia de seguridade e o lavado de mans. Esa xunta familiar, preferentemente, deberá ser ao aire libre e, no seu defecto, manter as anelas abertas e tamén con unha duración de tempo limitado. Utilizar unha mesa grande para permitir unha distancia entre persoas de 1,5 metros e manter a máscara sempre que sea posible, excepto, obviamente, para beber e comer. Segundo os expertos, este é o protocolo que teremos que cumprir no que será o primeiro e agardemos que o último Nadal coa COVID-19.